Creo que podemos empezar porque non...
Sí, sí. Bueno, bos días, boas tardes, máis ben. Dado que houve algún problema ca recepción das convocatorias das comisións informativas deste pleno, que non recibiron dous dos concelleiros por un error no correo que non desconocemos, pero bueno, en aras de transparencia e de que todos pois estemos enterados das cousas, decidimos entre os membros presentes anular esta convocatoria de pleno e volver a convocar a comisión informativa de Facenda, que son os asuntos que se van a traer hoxe, e volver a convocar o pleno. Ben? Bueno, sí, e vamos a facer as notificacións a partir de agora con un acuso de recibo e con un mensaxe para ter constancia da recepción do mes. Vale. Votamos entonces a favor desta proposta. Votos a favor? Moi ben, pois queda a proposta aprobada e nos veremos nos días. Gracias. Ahora recambio, porque